este movemento queer se apoia moitas veces nas teorías de Foucault, é xusto ao revés. O que Foucault nos deixou como advertencia converteuse nun manual. Da liberación á norma, anotei eu. O que se está facendo é a institucionalización da identidade. Os protocolos de educación, detectar as infancias trans, os protocolos médicos, bloqueadores, hormonas, cirurxías, e os protocolos burocráticos, facilitar ou definir a identidade, que é xusto o contrario do que nos diría Foucault. Foucault diríanos que a identidade non é fixa, non é en sí unha esencia, diríanolo tamén Simón, non se nace muller, chégase a selo, senón que depende de todos eses discursos e de toda a vivencia social. Así que o facilitar, definir a identidade é unha estrategia de poder, como ben diría Foucault, para podernos clasificar. Canto máis clasificados estamos, máis fácil é exercer poder sobre nós. Foucault falou da biopolítica como a xestión da nosa identidade. Biopolítica sería como o poder xestiona a nosa identidade, nunha falsa liberdade, nunha elección libre que nós facemos. O corpo é onde se inscribe o poder, que tamén é o que nos diría Simón. Todo ese control sobre o noso corpo exerce o poder, diría Foucault, inscribe o poder nos nosos corpos. Aquí a escola é o grande exemplo. Como a maneira na que se coloca, falaría tamén da microfísica do espazo, a maneira onde se coloca é esa vixianza constante, non? Esa crianza que se sabe vixiada todo o tempo. Foucault fixo uns estudos sobre a medicina social no século XIX. E son superinteresantes. Falaría el de como os discursos científicos da época dicían liberar do pecado. Era o sistema de control do corpo e da nosa conducta. Controlar o noso corpo e a nosa conducta. Hoxe poderíamos ver moi ben a transición médica. A transición médica é o control sobre do teu corpo e sobre da túa conducta. E ten dous camiños. A según como te comportas, serás ou non serás, encaixarás ou non encaixarás nunha identidade. E segundo, a identidade que ti dis ter, elixes ou sintes que a tes como unha esencia, mais isto nunca o poderíamos dicir apoiándonos en Foucault, porque non hai o naceches así, non hai unha esencia nin masculina nin feminina. Logo a transición médica é a que te libera do pecado. Do pecado de non ter unha identidade perfectamente definida. O pecado de non deixar que inscribisen no teu corpo a lóxica do poder. Advertía Foucault de que a identidade é un efecto do poder. E hoxe, a propia Big Data, con toda esta clasificación que imos facendo, obtén moitísimos datos que sirven para o consumo e crean militancia, isto, vamos, podémoslo ver claramente, e crean esa pertenza. Ao final, é unha manipulación que tamén se basea no noso humano, nas nosas necesidades humanas de pertencer, de liberdade, e todas esas cousas existencialistas manipuladas, unha manipulación emocional para exercer sobre nós o poder, para que nós nos sometamos ao poder. E logo, ademais,
esa militancia, desde aí, poidamos nós tamén exercer vixianza, control sobre das outras persoas. O poder, tal como diría Foucault, pode clasificarnos e sinalar que individuos de nós, dentro desas militancias, son os que van exercer vixianza e control. Unha cousa que dixo Foucault neses estudos que fixo sobre a medicina social é que a medicina pasaba a ocupar o lugar da religión. Daquela, eu, que levo moitos anos estudando todo este tema, este fenómeno queer, anotei os 4 puntos que definirían esa especie de religión, non? Como viraría aí, que serían medicina, escola, burocracia e a famosa linguaxe inclusiva. Se a medicina pasa a ocupar ese lugar da religión, o que fai define o que é e non é normal. Isto xa o dixo Foucault, deixar de sanar para definir o que é e non é normal. Non reprime a identidade, senón que o que pasa é a autorizar a identidade. Se ti pasas o protocolo, daquela és. Se ti non pasas o protocolo, non és. Se ti te defines, reivindicas a túa identidade, como ese dereito a ser quen és, todo isto que se fala, daquela és. E se non, non és. De alguna maneira, o que nace como un dereito, esa transición médica, convírtese na validación institucional. Nace como dereito, mas nesa microfísica do poder, de repente, son as institucións as que validan ou non validan a túa identidade. A escola sería quen fabrica a norma, o que é normalizador. A normalización está fabricando a escola. Cando o corpo docente deste país comeza a formarse para detectar as infancias trans, e eu lín os protocolos de educación e din cousas como que se a crianza se expresa, xoga ou se viste dun xeito que non corresponde ao sexo asignado ao nacer, debemos abrir un protocolo. Imos coller as institucións e buscar a forma de clasificar esa crianza. Isto é o que din os protocolos de educación, podedelos ver nas páxinas da Consellería. Ese corpo docente está exercendo a vixianza e pasa a clasificar as crianzas segundo os seus gustos e comportamentos, abrindo protocolos, metendo directamente os comportamentos ou os gustos dunha crianza a un protocolo que é institucional. Foucault chamoulle a isto a sociedade disciplinaria, que pasan de ter as crianzas como crianzas libres e etapa de autoexploración para esa identidade que non é fixa, que é cambiante, para ser territorio de diagnóstico. A burocracia correspondería, se isto, como fixésemos un paralelismo coa religión, a burocracia sería a rituística, sería o ritual da verdade. O rexistro civil ou a lei non liberan a identidade. O que fan é definila e, ademais, selan, nomean a forma xurídica da identidade. Aquilo que debería liberar as persoas non as libera, é unha falsa liberdade, porque esa liberdade só é recoñecida cando adopta a linguaxe e o formato que as institucións din, que di a administración, que di a lei, que di a túa letra no DNI. Linguaxe, vale? Xa que a nomeei. O tema da linguaxe inclusiva crea un discurso que é disciplinario.
Eu aquí, ademais, vivino en primeira persoa, porque a min, cando se me expuxo públicamente, a maior acusación que se me facía é que tratei en feminino a unha persoa non binaria. Así de disciplinario é. O que faría esta linguaxe é delimitar o que se pode dicir e o que non se pode dicir. Se pode nomear a verdade, ou se a verdade existe en tanto a nomeas como di o poder. Todo aquilo que non entra nesta nova linguaxe inclusiva, nesta nova gramática, ímolo tachar de incorrecto ou de fóbico ou ímolo silenciar. Poderíamos dicir que non é que ti fales con liberdade, senón que falas dentro dun sistema de verdades que ven definido por toda esa microfísica do poder, que ven definido por aquelo que a medicina, a escola e a burocracia fixo verdade. Aquilo que se validou e que se recolliu en forma xurídica moitas veces e que responde a todo aquelo que xa se imprime nas escolas. Podemos falar moitísimas cousas disto, moitísimas. Podemos falar de contos e as lecturas infantís e xuvenís queer, por exemplo, que a veces son sexismo. E o neno que quería poñer unha saia, que tal, e daquela, pois, descubriron que a súa identidade era nena. Poderíamos falar moito, pero así diría eu que queda como máis ou menos definido por que non podemos apoiar todas as teorías queer nas teorías de Foucault, porque Foucault dixo exactamente o contrario. E como dixen no principio, o que foi unha advertencia que deixou Foucault convertiuse hoxe nun manual da verdade.